imos ver que necesitamos saber para poder analizar climogramas, vale? Como este, por exemplo, de Málaga, España. Bueno, o primeiro que temos que saber é que as precipitacións veñen en color azul, vale? Entón, estas barriñas de aquí, que veñen en color azul, son as precipitacións, é dicir, a chuvia normalmente, ou ás veces en vez de chuvia, pois cae en forma de saraiva, de neve, pero isto é a auga, vale? Estes son os valores que a cada auga, por exemplo, isto pois é que choveu máis de 80 neste mes, vale? Milímetros, mídese en milímetros, vale? Ben, por aquí tamén as precipitacións veñen en xaneiro, isto foi o que choveu, en febreiro isto, en marzo isto, vale? En azul. E logo, en vermello temos as temperaturas, se fixo calor ou frío. Todo isto son os datos da temperatura. Esta liña vermella tamén son os datos da temperatura e vemos por aquí os valores, vale? É dicir, aquí este mes houve unha temperatura que está entre 10 e 15. Se queremos saber o valor exacto, hai que ir a este mes, que é o mes de decembro, e mirar a temperatura concretamente de decembro, que foi de 12,6. De acordo? Todo isto por aquí logo en vermello tamén son as temperaturas. Entón, precipitacións azul, temperaturas en vermello. Vale? Que máis temos que saber? Bueno, temos que saber que non é o mesmo que nos poña total anual que nos poña media. Vale? Por exemplo, aquí tamén a temperatura nos pon a media. 18 graus centígrados de temperatura media anual, quere dicir que todos os meses hai 18 graus? Non. E se o miramos aquí, xa vemos que non. Vale? Porque uns meses hai menos, outros meses hai máis. Pero, que é unha media? Bueno, pois igual que cando facemos unha media de exámenes. Imaginade unha persoa que fixo 3 exámenes. Nun sacou un 3, noutro sacou un 5, noutro sacou un 10. Para saber a media o que fago é sumar esas notas e dividila entre 3. Por que entre 3? Porque son 3 exames. Vale? Neste caso, por exemplo, unha persoa que sacara un 3, un 5 e un 10, sumado e dividido entre 3 sería unha nota de 6 na avaliación. Bueno, pois coas temperaturas e as precipitacións faise o mesmo. Por exemplo, coas temperaturas. As temperaturas, para calcular as que veñen no climograma, primeiro van mirando cada día, por exemplo, o 6 de novembro, pois de máxima en Madrid houbo 20, de mínima 11. Bueno, pois para saber a temperatura do mes de novembro, do día este, súmanse estas dúas temperaturas e divídense entre 2. E para saber as temperaturas de todo o ano, pois hai que facelo. En cada mes suman as temperaturas máis alta e máis baixa, dividen entre 2, deste día tamén, máis alta e máis baixa, dividen entre 2, deste. Para saber a temperatura que nos ven no climograma que tiñamos antes, hai que facer a media de cada día, despois suman o de cada día e o dividen entre 31 neste caso, vale? Ou, bueno, cada mes en función do que teña, pois se son 29 días, entre 29, suman todos os días, dividen. Isto non é que teñades que saber, porque xa vos ben feito, pero é para que entendades que ás veces, cando nos pon a temperatura nun climograma, non quere decir, por exemplo, se a temperatura máxima do climograma é 25 graus, un mes determinado non quere decir que nese sitio non puderan acadar un día aos 45 graus perfectamente, por exemplo, se é un deserto ou máis. Simplemente que como que vedes aí son medias, pois por eso saen. Se non entendedes isto moito, tampouco pasa nada, vale? Isto xa é un pouco buscando a perfección. Sí que é importante saber, por exemplo, se un mes é seco ou non. Isto que parece aquí tan complicado é unha chorrada, vale? Chamase índice de Gaussen, índice de aridez mensual de Gaussen, que dá así a cousa como moi técnica e tal, pero é unha chorrada, vale? Isto que é? Pois é que para que, a ver, non é o mesmo que chova, imaginade, 30 milímetros nun sitio que fai un frío tremendo, que esa auga se conserva, que chovan 30 milímetros nun sitio que vai unha calor impresionante, porque a 25 graus, eso enseguida se evapora e non faz nada con iso, non? Entón, para saber se un mes é seco, hai que mirar se a precipitación dese mes é menos ou máis que o doble da temperatura. Nós non imos facer o do triple, vale? Só imos saber se é seco. Se a precipitación é menor que o doble da temperatura é que é un mes seco, vale? Só necesitamos para saber se un mes é seco. Logo miramos directamente co climograma e xa veredes que é unha chorrada, vale?
Imos miralo aquí. Bueno, imaginade que queremos saber se o mes de maio, vale? Se o mes de maio é seco, vale? Bueno, pois o que temos que ver é se o doble das temperaturas é maior ou menor que 24. Se chove máis que o doble das temperaturas é que chega auga. Se chove menos do doble das temperaturas é un mes seco. Entón, bueno, a ollo xa se pode ver que vai ser un mes seco, pero ímolo facer igual. 18,8 por 2 dá 2 por 8, 16, levo 1, 2 por 8, 16, 1, 17, levo 1, 2 por 1, 2... Vamos, dá 37,6, vale? Entón, o doble das temperaturas é 37. 24 é suficiente auga para cubrir 37? Non. Pois, polo tanto, maio será un mes seco. Se maio é seco, xa vemos que este vai ser aínda máis seco, este todavía máis seco, vale? Este tamén vai ser seco. Todos os que son menores que maio van ser secos. Co cal, xa vedes que hai máis de 3 meses secos, isto é de toda a vida unha estación seca. Vale? Pois, calquera mes no que hai meses, ademais, é que xa non hai que calculalo, porque, a ver, nunca 2 vai ser máis de o doble desto. Vale? Tería que haber un grau de temperatura para que empatara incluso, vale? Ou 0 graus ou menos de 0 para que fora suficiente 2 para que non fora un mes seco. Todos os xeitos 2 é moita aridez, vale? Bueno, entón, para que un mes non sexa seco, a chuvia ten que ser máis do doble, perdón, a chuvia ten que ser máis que o doble da temperatura, vale? Multiplicamos por 2 a temperatura e as precipitacións teñen que ser máis do doble das temperaturas. Logo hai outra cousa que aínda non expliqué, que é o que é isto, a amplitude térmica. A amplitude térmica é a diferencia entre a temperatura do mes máis cálido e a temperatura do mes máis frío. Esta variación de temperatura é o que é a amplitude térmica ou tamén chamada oscilación térmica, que nos vale sobre todo para saber cando un clima é de interior. Se ten moita oscilación térmica, soe ser un clima que está lonxe do mar, porque o mar regula as temperaturas. Tamén é menos a oscilación térmica cando nos achegamos ao ecuador. As temperaturas varían menos, entón eso válenos tamén. Bueno, isto é o básico e logo na clase analizaremos diferentes climas para que vayades colléndolle o truco. De momento vos pode sonar un pouquiño a chino. Hai outra cousa tamén que aínda non expliqué, que é o tema de se estamos no hemisferio norte ou no hemisferio sur. Eso sábese polas temperaturas. Por que? Porque cando nós estamos no verán, vale? En que están no hemisferio sur? No inverno. Polo tanto, se nos meses de xullo, agosto e o que para nós é o verán, as temperaturas fan así para baixo e logo suben no que se suponen que é o inverno para nós, que é decembro, eso quere decir que estamos no hemisferio sur. Vale? Porque ali os meses son os mesmos. Cando nós estamos en agosto, elas están en agosto. O mes é igual, non varía. Pero o que sí que varían son as temperaturas. Para nós en agosto vai calor e alá en agosto vai frío. O máis frío, polo menos, que o resto do ano. Vale? Teñen o inverno en agosto, que para nós é unha cousa rarísima. E teñen o verao en decembro, xaneiro, vale? Entón, as temperaturas do hemisferio sur fan ao revés que esta gráfica. En vez de subir as temperaturas, baixan as temperaturas. Empezarían as temperaturas por aquí, imaginade, por exemplo, e baixan. Entón, hai unha regla mnemotécnica para acordarse e saber se estamos no hemisferio norte ou hemisferio sur. Imaginámonos que a liña das temperaturas fora recta e chega un dedo e as coloca. Se o dedo as empuxa para arriba é que está sinalando para o norte, é o hemisferio norte. Se o dedo as empuxa para baixo, estamos no hemisferio sur, porque o dedo sinala para o hemisferio sur. Vale? É unha regla mnemotécnica, claro, non hai ningún dedo que empuxe ningunha liña, vale? Pero se as temperaturas suben por esta época, por agosto, xullo, agosto e demais, é hemisferio norte. Se as temperaturas baixan en xullo e agosto, é hemisferio sur.